El director de la Real Banda de Gaitas de la Diputación de Ourense, Xosé Lois Foxo, presentó esta mañana el Anuario da Gaita, una publicación dedicada a la investigación de este instrumento con trabajos de especialistas de todo el mundo. Su carácter internacional la ha convertido en la revista más universal de este instrumento. Para nós é moi importante esta publicación, que coincide co nacemento da Escola Provincial de Gaitas. Cando empezamos con esta iniciativa, consideramos que a labor de investigación no eido da gaita é fundamental á hora de ofrecer un ensino científico. E por eso, desde o primeiro momento, paralelamente á nosa inquedanza de enseñar a tocar a gaita, de crear un museo de cornamusas, pensamos que era moi importante este lado da investigación, de indagar en documentos antigos, digamos, de facer traballos de recoñecemento aos gaiteiros que mantuveron a tradición en Galicia.